BNG e PSOE votarán conxuntamente no Pleno de Pontevedra do vindeiro luns para sacar adiante unha modificación de crédito por valor de 7,6 millóns de euros. Dentro da nova composición política do Pleno do Concello de Pontevedra e da situación na que a día de hoxe estamos cada un dos grupos, o Partido Socialista na oposición e o Bloque Nacionalista Galego gobernando en solitario o Concello de Pontevedra, pois era preciso unha negociación previa se esta modificación de crédito quería sair adiante ou quería ter posibilidades de ser aprobada no Pleno. Con estes cartos, o Concello asumirá a organización da gran final das Series Mundiais de Triatlón do mes de setembro. Tamén a redacción dos proxectos de execución da estrategia Pontevedra Flúe, con 300.000 euros, e da recuperación do ben de interese cultural das aceñas do Lérez, con 50.000. Unha moción do Partido Socialista instando ao Goberno Municipal a, unha vez que xa ten consignados os fondos a modificación de crédito, encargar con carácter urxente a redacción deses proxectos e remitilos tamén con carácter urxente ao Ministerio tan pronto como estean feitos. É dicir, unha moción para darlle desenvolvemento ao que incluímos a esa partida económica que se inclúe nesta modificación de crédito. Financiamento para a celebración do Festival Río Verbena, o desenvolvemento de actividades de promoción económica e igualdade, o funcionamento da canceira municipal, o aboamento de convenios con entidades sociais ou o plan de sostibilidade turística en destino co impulso da marca Pontevedra Capital Gastro son outros destinos que terán estes cartos. Isto é o primeiro paso de cuestións, insisto, que tiñan certa urxencia, que necesitaban ser financiadas cun carácter urxente para non perder nin o financiamento ao que están vinculadas, nin as actividades que se puderan desenvolver daqui ao mes de setembro, pero que, en todo caso, hai o acordo dos grupos políticos para no mes de setembro poder estudar unha segunda modificación de crédito na que xa vayan incorporadas fundamentalmente obras, actuacións que entendemos que necesita a cidade. En canto ás negociacións para conformar un posible goberno bipartito, Puentes asegurou que hai vontade de retomar as conversas polas dúas partes. Calculan que a vindeira reunión entre nacionalistas e socialistas poderían celebrarse a próxima semana.